rachador. Meu avó un tipo bravo dos que din revolución, dos que din revolución. ¡Ei! Hola, Dalilo! Agarda, estou concentrado. Dos que din revolución, dos que berran polos bares, non temos medo, temos fame. Pero, Dalilo, escoita! Non ves que estou a facer un debuxo? Si, home, pero que os nenos están esperando por nós. Pero mira, que te pensas? Que non os vin antes xa? E se os viches, por que fas que non os ves? Hola, amigos! Hola a todos, amigos e amigas! Pero mira, xa sabía que estaban aí, non os estaba ignorando. Estaba facéndolles un debuxo. Hola, amigos e amigas das bibliotecas, que tal? Estabas facendo un debuxo para eles? Claro, estaba facendo un debuxo para eles. É que vai a ser o Día das Letras Galegas. Estaba a preparar este debuxo. E como queres celebrar cos amigos? Que vas facer un contacontos especial na biblioteca? Non ves que aínda non se pode ir, que están pechadas? Xa o sei, por iso estou a debuxar. Porque pode que non poidamos usar as bibliotecas do barrio, pero si xuntarnos a festexar o Día das Letras Galegas na rede. Xa entendo. Ti o que queres facer é subir o teu dibuxo ao Facebook, ao Instagram. Ai, xa te vexo. Si, quero subilo ao Facebook e ao Instagram e quero animar os amigos a que se unan a esta iniciativa. Mira, mira o meu debuxo. A ver, amosa, amosa. A ver que debuxo máis chulo. Xa sei de que conto é. É un debuxo dun conto. Claro, o que quero é que os nenos se animen a debuxar o seu conto favorito en galego. Que o suban ás redes e que lle poñan o hashtag da campaña das letras galegas, que é desconfinar a lingua. Ai, pois sabes que teño por aí? Porque tamén estiven facendo cousas para as letras galegas. Espera, agarda un chisquiño. Mira que teño. Que tes aí? A ver, dalle a volta. Desconfinar a lingua. É o cancelo. Si, é o cancelo da campaña coa que estamos a apoiar a creatividade en galego. Todo o que se suba, pónselle este cancelo. Pois xa está. Co meu debuxo e o teu cancelo podemos facer un selfie, unha fotografía. Que che parece? A min pareceme ben, a ver, agarra por aí, agarra por aí. A ver, así, pataca, pataca, pataca. Agora só temos que subilo ás redes. Veña, amigos, animádevos a celebrar con nós o Día das Letras Galegas. Tedes que facer un debuxo do voso conto favorito e subilo poñéndolle desconfinar a lingua. E xa sabedes, non quededes en facer os vosos dibuxos e festexar o Día da nosa lingua. Até logo, cocodilos! Adeus, amigas e amigos! Mua! Mua!